Moncho Valcarce é un símbolo tanto do nacionalismo galego como da loita dos labregos nos anos 70. Este ano celebramos o 20 aniversario da súa morte. Por ilo, que mellor sitio que nas Encrobas, no lugar de Pontoxo, para celebrar este acto solidario coa figura de Moncho. O Moncho é un prototipo de liberación, pero lembramos a Basilio Álvarez de a redención dos foros. Moncho temos que lembrar como redención da cota empresarial, da liberación dos labregos, de ver a Galicia como un país que está asoballado, que quere liberarse, que quere avanzar. Xa se convirtiu nun símbolo do agrarismo galego e un símbolo de Galicia, non? E este ano pois, cumplen 20 anos da seu falecemento e queremos homenaxealo dun xeito especial aquí no lugar das Encrobas, lugar emblemático, con toda a xente, invitando a toda a xente que queira vir, porque Moncho era de todos. Moncho non solamente se enfrentou ao poder civil en cuanto á redención da cota empresarial, a loita das Encrobas en Xove Beldaio, senón que tamén dentro da mesma igrexa enfrentouse á xerarquía. Nos anos 70, a empresa Fenosa quiso facer un dos maiores expolios do noso país para montar unha central en Meirama. Moncho Valcarce, líder de Comisións Labregas, liderou aquela loita xunto cos labregos das Encrobas. Nin no seminario collía, chega ao mundo civil e non collía tampouco. Non collía porque é como un río cando vai cheo, que desborda. Moncho desbordaba cariño, amistad e amor. Non había enemigos para ele. Tras miña está o símbolo de destrución de Fenosa. Os labregos demostraron que eran unhas persoas conscientes de seus dereitos. Empezaron a loitar por eles. Acabaron discutindo con Fenosa de tú a tú e conseguiron as reivindicaciones que pedían. De feito, hai moitos casos en que se enfrentou ao poder civil, a Guardia Civil, que o machacaron e despois aínda se lle falaba e naturalmente casi os bendicía. Aquilo foi un verdadeiro acto de salvasismo de unha empresa que botou a xente de unhas terras e dunha vida.